Ola, no vídeo de hoxe vos ensinar como reproducimos o noso aloe vera. Como podedes ver, estes aloes afillaron e teñen un montón de fillos no seu pé, pois destas dúas plantas imos obter outras 8 e xa veredes como é super sinxelo de conseguir. Como podedes ver, dous dos nosos aloes teñen un montón de fillos e para conseguirmos reproducilos imos necesitar varios cestos, tamén substrato, cascas de ovo, unha pá e por último unhas tesoiras ou un coitelo. O primeiro paso é quitarmos a terra que cubre o couce do aloe. A esta parte inferior dos talos das plantas tamén se lle pode chamar pé, cepa ou cepeira, mas os aloes teñen moi pouco pé, como ides ver, porque as polas nacen formando unha rosácea. Ao sacarmos os fillos, temos de ter moito cuidado de non estragar as raíces. Se vemos que non conseguimos arrincar ben o fillo, podemos axudármonos dun coitelo facendo un pequeno corte. Tennos que sair así para que despois prenda ben na terra. Cando lle quitemos todos os fillos ao aloe, compre que lle engadamos substrato para que a planta quede ben firme na terra. E moito ollo con non deixármonos ningunha raíz fora. Temos que calcar a terra para darlle maior soporte á planta, e así nos quedaría o aloe unha vez que lle sacamos todos os fillos. Repetimos todo o proceso na outra planta e como podedes ver conseguimos despegar 8 fillos en total. Agora ven o paso decisivo, preparar o testo para que os aloes se enraícen ou arraigan ben. Enchemos o fondo do testo con substrato e engadimos casca de ovo. A casca vai aportar calcio, o que lle vai vir xeñal ao aloe para que creza ben forte. Botamos máis substrato e facemos un buraco bastante grande como para que nos caiba ben as raíces estiradas. Plantamos os fillos tendo moito cuidado de non danar as raíces e calcamos a terra no seu redor para darlle maior estabilidade. E así quedaría unha vez que o plantamos. Facemos o mesmo co resto de fillos e non podemos esquecer de regar con abundante auga ao final. E así foi como reproducimos o noso aloe vera. Esperamos que vos gustase moitísimo este vídeo. Se foi así, non te esquezas de darlle gusta e activar a campa para non te perderes ningún outro vídeo. E lembra que a horta está para comermos a lingua.